Paisaxe cero. Conversas. Estamos con Vites aquí na Galería Metro, Santiago de Compostela, na exposición Paisaxe Cero. A peza titúlase Cidade da Cultura, Lume Viral. Boas tardes, Vites. Boas tardes. Hola. Que tal? Bueno, si queres, podemos empezar a falar da peza que presentas para esta exposición. Veña. Pois, bueno, esta é unha peza que ten bastante relato detrás, entón, bueno, vou contar un pouco como surge, cal foi o proceso despois da peza e un pouco toda a historia que hai detrás, non? 2014 eu marcho a Ecuador, vou a facer ali unha residencia por outras cuestións que non tiñen que ver con esta peza e quedo un ano vivindo en Ecuador, non? E antes de marchar de Ecuador, pois había unha cousa que se chama pintura de tigua, que é unha pintura que se vende como souvenir, sobre todo, que é unha pintura indígena dali que o fan maioritariamente, ou, bueno, exclusivamente fan os indígenas, sobre todo andinos, non? Da zona andina, ainda que agora xa se estende a outros lugares. E, bueno, é unha pintura que atopas nos mercadillos de artesanía e estendida a máis cousas, non? Bueno, sempre me fascinou pola miña fascinación xa polo arte popular e todo este tema, e antes de marchar un pouco como recordo e como xa pensando nunha proba dun proxecto a futuro, decido contacto con un dos pintores que vendían na rúa, que era Segundo Pastuña, que é o pai do que realizou esta pintura, non? Que se encargaba de vendelas. E lle propoño facer unha obra que é un cuadro de paisaje dos que eles fan andinos, pero que integrara a figura de Ser Xesta, que é unha figura que, bueno, para min tiña así era moi, bueno, que tiña moito cariño, que foi unha peza que non é esta que estamos vendo aquí. Vale, estaba buscando, non sabía onde estaba. É o inicio da serie esta das pinturas, non? Entón aí decido meter a figura de Ser Xesta, que basicamente son eu vestido con un traje de xestas en flor, que fala de invisibilidade e todo este tema. Entón quedou un cuadriño moi pequeno, un pouco máis pequeno que este incluso, dun paisaje coa miña figura ali. Ese traigo aquí como souvenir e xa dándolle un pouco voltas á cabeza de tal. Pasan os anos, preséntome aos Novos Valores de Pontevedra con esa obra, que era esa pintura de Ser Xesta integrado no paisaje andino, non? E xa presento un proxecto para esa beca que consistía en volver a Ecuador e realizar toda unha historiografía do arte galego máis non, bueno, digamos non tan coñecido, non? Como unha serie de figuras que a mí me interesaban e que veía que podían encaixar dentro da iconografía da pintura de Tigua, non? Que se trata desta pintura indígena, non? Entón, bueno, gano esa beca e voume pa ali, volvo no 2017 a realizar xa ese proxecto máis concreto de facer unha historiografía da arte galega a través da mirada de pintura indígena de Ecuador. Cal é a chicha que sigue sendo aí máis chicha? A pintura esta indígena realmente é unha pintura que nace nos anos 80, da man de Olga Fisch, que é unha emigrante judía que escapou do fascismo nos anos 40 e chegou a Ecuador. Esta muller empezou a vender artesanías e casualmente chega a comunidade de Tigua, que é esta comunidade nos Andes, onde veía que estas persoas facían uns tambores moi bonitos, pintados, para as súas festas, non? Sin máis alá dunha cuestión artística que é decorar os seus tambores onde eles plasmaban as súas movidas. Encantanlle estes tambores, é unha fantasía, empeza a comprarlos todos, compra traxes tamén, compra traxes de danzantes, como, bueno, fai unha especie de arrasa con todo, veo o negocio. Esta señora, estamos falando dunha señora que veu de estudiar na Bauhaus, entón xa está presente todo o tema da artesanía, o arte, pum. Ela é artista tamén, de feito ten pezas súas no MoMA de Nova York e tal, bueno, é unha persona curiosa. Que pasa? Se lle vai das mans, non? Empeza a vender tambores e chega un punto que esta señora... Pero ela vende os tambores de outros. Ela vende os tambores desta xente. Non empezou a pintura, vende os tambores. E que pasa? Que de repente, isto nos anos 80, co turismo, mira, os tambores costa moito mandalos para Estados Unidos, a xente encantanlles, pero por que non facedes uns cuadriños formato costumbrista
tal, e eles, sí, perfecto, señora, dígame cuántos quiere, que yo se los hago, tal, pum. Que pasa? Que eles facían esa pintura de maneira comunitaria, ¿no? Igual que se recollían as patacas, entre todos se van facendo, un pintaba o rojo, outro pintaba o verde, outro pintaba o azul, e van pasando os cuadros, que tiñan o produto e o daban a señora. Empezan a entrar os cartos, empeza a entrar quen quere máis cartos, empeza a entrar a autoría, empeza a entrar a familia fundadora, empeza a entrar o que copia, o que lle vende a outro, o que hai outro que está tendo máis éxito. Entón, de repente, se empeza a generar tamén un microsistema do arte onde hai a familia fundadora que ten os precios, onde hai tal, e despois xa empeza a aprender a xente, porque ve que dai se poden sacar máis que cartos que de criar ovellos, o que ven a ser o turismo, o que tal, hai un cambio de de rollo social e de todo, o país cambia, está cambiando, e se lleva a dar máis e acaba en todos os mercadillos esta pintura e pasa de haber pois 5 pintores a haber pois 500, na actualidade o mellor hai 2000 ou 3000 ou 5000. E ti por que escolleches a Edwin? Claro, entonces, eu cando chego, eu isto todo seino cando volvo por segunda vez e xa empezo a investigar un pouco. Entón tamén esta cosa de algo que se vende como indígena tal, e pois ten toda unha historia detrás, como todas as historias fascinantes do planeta e a cultura que vai e ven e ten que ver con la vieja Europa e la nueva e las mezclas e el colonialismo e tal. Eu fago este proxecto que tamén ten que ver con ese contar desde eu encargando, ao final son eu que encarga. Ao final está sendo ti esa señora. Hai un punto de apropiarse desas maneiras coloniales, pero levando... E a Cidade da Cultura como tema? A Cidade da Cultura como tema, dentro de toda esa serie que fago tres. Unha de ser xestas, que fago máis, que son este personaje... Porque ti como lle dis, daslle unha foto ou... Despois aí no traballo con el variou, claro, hai uns que os vía clarísimo, como o da Cidade da Cultura, por exemplo, e dos máis claros que eu sei que lle vi en esta foto, por eso se chama Lume Viral, que foi unha foto que empezou a circular pois un ano que hubo un incendio detrás da Cidade da Cultura e nas redes sociales empezou a circular como se estuvera ardendo a Cidade da Cultura, a xente encantadísima, de repente, compartindo que imagen, que potencia, que tal. Neste caso se plasmou casi tal cual. Había unha serie que era da Sexesta, outra serie que era de artistas, no que había pois obra de Willy, obra de Méndez, obra de tal, e outra serie que era de espacios institucionales, non? Entón está representado noutro cuadro o Museo Marco de Vigo peleando co dinoseto, non? Entón salen os indígenas peleando co dinoseto ás portas do Marco de Vigo sobre unha pedra que é obra de Mixa Viesgolas. Hai outra obra que sale Olmo tamén, un mural de Olmo detrás dunha manifestación con Nunca Máis e con Culture Wars, que, bueno, entón foi esta cosa de ir mezclando. E hai outras que eu lle daba imágenes e el tamén facía as súas fantasías, como poñer, pois, por exemplo, unha obra de Olmo que era unha pintura, pois poñela como se fora un espírito chamánico no cielo, non? Esta quizá é a máis paisaje concreto de Galicia, porque tampouco hai referencias alá. Nas outras pinturas sí que o xogo está en que ali se lee dunha maneira e aquí, coñecendo as claves de que o que sale representado, faz a lectura dende Galicia, non? Que é un pouco a chicha. E se me olvidará un montón de cosas probablemente, pero basicamente e a pintura, escollo a Edwin porque foi o primeiro que traballín para facer esa primeira e parecíame algo tamén bonito de volver, xa que ganín con el, facelo con el, e foi co que estuve traballando e xa. E el contento. El contento. É curioso tamén aí a historia de que destas historias que pasan a veces, resulta que el é pintor indígena de Tigua, facendo pintura de Tigua, pero el dice que aprende a pintar en Rusia. Estos son datos ben curiosos e tal. El coñece unha rapaza, marcha para Rusia, casa con ela, ten unha filla lá, e quen lle ensina a ela a pintar, según el, é o pai da rapaza. Eu pensei que ibas a dicir a filla. Un pai ruso que lle ensina a pintar a la manera rusa de los bosques con los lobos, paisajes nevados e tal. El volve despois e sigue pintando pintura antigua porque é o que se vende. Tampouco é o que a él lle emociona. Ahora, claro, pero él estaba contento, por exemplo, con poder facer as súas fantasías. Sería unha novidade. Sí, ele encantado neso, así, e tamén, bueno, ao final é como
para el eso é pintura artesanía, é buscarse la vida, e facía os cuadros al óleo de 2 metros que pois non lle atopaba salida, porque ao final o sistema do arte encasillou o indígena tamén, aunque ti podes ser pintor, sí, pero só vas a poder ser pintor de Tigua, non pretendas hacerme unha pintura al óleo como se fueras de París, porque non che acepta o sistema. E ti como pintor aquí sinteste encasillado? Así, igual que él, pero de outra forma? Polas institucións ou por algo? Non, a verdade é que non moito, por no sentido de que cando sou un pintor que pinta pouco, e sou o primeiro, claro, que xa non sea neste caso que pintan outros como que en verdad tampouco teño unha produción tan exenta, a pintura para min é algo que me atravesa no proceso, pero non ten por que sempre ser pintura, non? Últimamente fago máis instalacións, ten que ver co paisaje moito, eso sí que é verdad. Paisaje entendido como contexto que me rodea, xa pode ser cultural ou as últimas pezas que son pois traballando con casos concretos da paisaxe galega, como poden ser os traballos tradicionales, as instalacións ou demais, non? Vai, que interesante todo este relato a partir desa veciña que tiñamos visualizando a Edwin. Moi interesante, sí. Claro, veo que me gusta como a partir do arte, dunha pintura, dunha cousa, podes empezar a tirar do fío e claro, que falas de todo. Neste caso, coa pintura de Tigua, nesto estás falando de Galicia tamén e tal, pero pues, con calquer pintura de Tigua estás falando de un cambio de época en Ecuador, de un cambio de modelo económico, de colonialismo, de ida e volta, de un montón de o sistema do arte o que lles pasa e o que pasa ao final no arte tamén, pois un ten expectativas de triunfar en el mundo del arte, pois se ve abocado a traballar do que lle dá e non tal, ou non é aceptado, bueno, ao final é o mesmo para todo, non? Un pouco. E así, pois que pena que non puidera estar hoxe aquí Edwin con nós, pero bueno, estiveches ti, así que, bueno, grazas por vir. Non sei que moitas gracias por vir, bueno, a vos